chea de lágrima teve Estrela de María, como 12 na néboa, que toda esa noite suplicaba por ela. Porén, María non aceitou a caridade dos seus lamentos. Podía ser unha impostora a tristeza de María. Despois de atravesarse 100.000 veces María, con a Estrela de María e o ollar que choraba por ela, ficando inamovible entregada a sumisa, mudou o rumbo en María. Podía ser unha impostora a Estrela de María, como a vida así lle ensinara a ela. Gentes cruéis e rivais de ignorancia atrevida, e foise ao deserto María para contemplar a sabiduría dos alacrás, para viver onde non chegara a estrela, onde o pó é anterior á vida de María. Gracias ás letras, descubrime un pouco a mí mesmo o que eu era en tempos pretéritos, cando a adolescencia chegou, e todo ese resurgir da alma aí combatente que sempre, por un renacer meu, é un compromiso con todo, con Galiza e con todo, e entón esa integridade parece como que se volve a recuperar a través da conciencia, na escrita, e entonces para min é todo unha cousa maravillosa, volver a estar aquí agora, é todo un proceso de asimilación da conciencia coa realidade, e con toda esta objetividade, con toda esta forza e con todo este pulo, eu desexo que todo, que esta conciencia que cada vez se vai desenrolando, que poda axudarme a min e a todo, e desexo mellor. Un día floreceu unha rosa misteriosa no deserto de María. Ela estaba sosiña con a rosa. Estaba María desconcertada, e a rosa crecía. Adorou a rosa María, e a estrela posouse unha noite na rosa. E parece que por fin a grande e sublime María saben connosco María. A quen diz? Teve un momento en que María viu unha luz escrita na pedra, escoitou o seu nome, chamáballe alguén dentro da pedra, de dentro para fora. Entendeu María, entendeu. E parece que por fin a grande e sublime ela saben connosco María montada na estrela.